Ola, jefes, eu son Damián Pereira, conocido tamén como Tiburón. Benvidos ao meu piso. Queríamos invitar a unha serviciña a contarvos uns 3-4 cousas. Salud. Salud. Pois bueno, como vos estaba contando, eu son Damián Pereira. Isto é un vídeo especial para Camariñas EU. É un saludo a Diego Alonso. Só vos quería comentar 3-4 cousiñas pequeniñas. Primeira cousa, como xa vistes por Facebook, temos un grupo, casi con 1000 personas, que se chama O Legado do Tibo. Legado do Tibo. Pois nada, estamos vendendo camisetas, co diante cun tiburón, e detrás poño o Legado do Tibo. Como seguro que sabéis tamén na Radio Voz, isto de tirarse a agua e todo isto empezou en Estados Unidos por un rapeciño por cáncer, que tiña cáncer para sensibilizar e tal, e o que vamos ganar nas camisetas vamos despois donar a unha organización, non sabemos ainda cal, a poder ser contra o cáncer. Primeira cousa. Segunda cousa, eu chegarei máis ou menos o 8 e 9 de agosto, o 9 de agosto é un sábado, e o 16 de agosto é outro sábado tamén. Un desas dúas datas, non sei ainda cal, tendes que despois mirar no tablón de O Legado do Tibo en Facebook, e aí xa vos imos informando, e tamén vos informamos polas tallas das camisetas e todo iso. E claro, gustaríame facer unha churrascada ou algo, se tomar unhas birras todos juntos, e facer amigos, que claro, con 1000 personas no legado, se só ven a mitad, xa vai ser un festazo. E nada máis, despois dar un saludo cordial a Daniel Pereira, que é meu primo, a Elvis e máis a Fran, que foron quen empezaron todo isto, que empezaron en España. E de segundo, un saludo tamén moi grande a Alberto Trillo e a Filipe Santos, que Filipe é o que casi é o que leva todo aí nas Rías Baixas. E sin olvidarme de Juan Jiménez. Pois nada, seguide co legado. Un aplauso para como facedes con disfraces, tirándose, casi medio desnudo, con bicicletas, bailando. Son os jefes. Seguide o legado. Un saludo, Camariñas EU, a las Calesías de Valentinos. There's nothing, no education, no family life to